O Elma abrirá este venres as súas portas para a estrea da curta Adeus Berta. Trátase dun traballo de Kraken Media e está ambientado na Pobra do Caramiñal. A cultura ten un lugar especial na Pobra e dentro da programación deste Maio das Letras vivirase a estrea da curtametraxe Adeus Berta. O Teatro Cine Elma abrirá as súas portas este venres ás 7:30 da tarde para acoller a presentación desta peza obra de Kraken Media, na que o municipio ten tamén a súa dose de protagonismo. Vimos viable que pudésemos colaborar con eles e ademais temos a dúas actrices, Ángela Andrada e Gemma do Carmo, que é daqui, é da Pobra do Caramiñal, co cal estamos encantados de colaborar, non? Parécenos que ao final as administracións públicas pois teñen que estar para isto, para dar apoio a estes proxectos que son moi importantes, onde ademais enseñan o noso e contan historias. Ao final a cultura un pouco é todo eso. A estrea vai a ser, como non podía ser de outro xeito, no Teatro Cine Elma. Polo que invita a veciñanza a acudir, xa que a entrada é de balde ata completar aforo. Os creadores de Kraken Media, Adrián Castiñeiras e Fernando Tato, afondaron máis sobre o seu traballo, especialmente sobre Adeus Berta. Estamos facendo apostas fortes que nos están levando a ter un camiño sólido. E Adeus Berta é o noso proxecto máis importante ata o momento. É unha historia que non é que teña algo que ver con Pobra, é que é pura Pobra. O sea, sen Pobra esta historia non podría ser. A gusto, cando atopas unhas persoas que queren apoiar o proxecto, que queren acompañar o proxecto dende un principio, como foi o caso de Patricia e de Fita. Tivemos unha primeira toma de contacto na que xa nos facilitaron o acceso á cidade, ás localizacións, contactos e logo, por suposto, un apoio económico que foi fundamental para poder levar a cabo a curta como nós queríamos facer esta curta. Con Adeus Berta presentan unha historia que conta con moitas capas. Está a capa da relación entre as dúas irmáns, a capa familiar, pero despois hai como temas que están como máis ocultos de alguna maneira. Ten moito que ver a reconciliación das personaxes co seu pasado e co seu orixen. Entón necesitábamos unha localización non necesitábamos Pobra porque é completamente nuclear no que é a historia, non? Unha curta na que levan traballando máis de 4 anos e a que lle deron un impulso nos últimos 2, proxecto que definen de aposta moi importante, xa que detrás del hai algo máis. Pretendemos que Adeus Berta sexa o inicio, o paso previo a unha película, que sería a primeira película que produciríamos en Kraken Media, que xa está moi encamiñada, é unha coproducción con Habano Producións, con Chelo Loureiro, é moi coñecida porque gana Goya tras Goya, ano tras ano en animación, e con Tornasol Media. Gravaron durante 3 días na Pobra, cunha cicloxénese incluída, e este venres, a partir das 7:30 da tarde, poderase coñecer o seu resultado. Haberá fotocall, Adeus Berta proxectarase sobre as 8 da tarde e logo desenvolverase unha mesa redonda para acabar a cita cuns pinchos e DJ.